A Coral Polifónica de Taboada ten tamén a súa celebración polo Día das Letras Galegas. Esta volta, a cita coa música coral será o domingo 20 de maio no Centro Cívico de Taboada ás 7 da tarde. As voces locais estarán acompañadas da Coral Polifónica de Cambre e da de Melide. O festival estará dedicado en boa parte a temas en lingua galega. Yeah.